O festivo do 1 de maio puido rematar en traxedia en Ribeira. Un vehículo invadiu unha terraza chea de xente a gran velocidade. A pesares do susto, non houbo que lamentar feridos. Que tal? Moi boa noite. De seguido lles ampliamos esta información. Antes imos cos titulares. A Asociación de Empresarios de Ribeira critica a falla de avance na tramitación do polígono. Acusan o Executivo local de demorar o proxecto. A Xunta iniciará neste mes de maio o proceso de adxudicación das 74 novas vivendas públicas que están a construírse en Valdecorvos, en Pontevedra. O PSOE reclama a Deputación de Pontevedra que retome o proxecto da Vía Verde das Rías Baixas. Os socialistas demandan tamén ao Goberno provincial que involucre a Xunta. Os días 6 e 7 de xuño volve o Surfing de Lérez. A romaría urbana máis popular celebrarase na Illa do Cobo, en Pontevedra. Pasarán polo escenario Miguel Costa, Salvarreche, Arizona Baby ou King África, entre outros. Ribadumia aquece motores para a festa do viño tinto do Salnés, que se celebrará do 5 ao 8 de xuño. A vindeira semana comezará a recollida de mostras dos caldos participantes na cata certame. Estamos nas novas do día, comezamos. Tráxico festivo nas comarcas do Barbanza e Muros, Noia. Un veciño de Muros perdeu a vida nun accidente acontecido no termo municipal de Outes de madrugada. En Ribeira, aínda que non houbo que lamentar vítimas, o susto foi tremendo despois de que un vehículo invadira unha zona peonil a gran velocidade, colidindo contra o mobiliario urbano. Afortunadamente todo quedou nun susto, aínda que o suceso puido ter tráxicas consecuencias. Pasadas as 6 da tarde do día festivo, como Alecón de Ribeira ateigado de xente, un vehículo irrompeu a toda velocidade na rúa peonil Campo de Marte, colidiu contra o mobiliario das terrazas nas que había numerosos clientes e arrancou unha papeleira. Foi bastante susto, porque por pouquiño non se levou a xente por diante. O bar estaba cheo, facía moi bo día, e non... A verdade, foi un susto, non foi un despiste, foi totalmente a propósito. Tirou con todo, zapateou mesas, sillas, o barril acabou ali, menos mal que non había, é unha calle que sempre ten moitos meniños xogando, non sei como non pasou nada. É increíble que non se parase e preguntase a alguén que como podía salir de aquí. Pasou por encima da papelera, é moi estreito. Aquí hai bares, hai terrazas, hubo moita suerte de que non lle pasara nada ninguén, uns rapaces que andan ou eu que sei, unha persona que se levara por diante, porque en boas condiciones non debía estar esa persona. Na zona atopábanse dous gardacivis que iniciaron as pescudas para identificar o condutor, que foi localizado grazas tamén á colaboración veciñal horas despois en Aguiño. Había dous guardias civiles de paisano aquí na terraza que foron os que realmente gestionaron o coller a matrícula e esas cousas. Ao practicarlle a proba de alcolemia arroxou un resultado que cuadriplicaba o límite legal permitido. Comprobaron ademais que o condutor, veciño da Illa de Arousa, se dera a fuga horas antes do suceso tras saltarse un control de tráfico en Boiro. A falla de avance na tramitación do futuro polígono de Ribeira vende a abrir un cisma entre a Asociación de Empresarios e o Goberno local. Dende a patronal critican a demora no proxecto por non ter avanzado na compra das dúas parcelas que faltan para executar o futuro vial de acceso ao parque empresarial. O pasado martes, os empresarios de Ribeira mantiñan unha xuntanza para informar sobre o estado de tramitación do futuro polígono. A pesar de que estaban convocados, non asistiu ningún membro do Executivo local, posto que o apagón rexistrado luns obrigou a adiar a convocatoria do pleno ata o martes ás 8, coincidindo coa reunión dos empresarios fixada xa había máis dunha semana. Un pouquiño descontentos a non poder asistir, porque era o máis importante que en primeira persona o alcalde ou a corporación pois viran o descontento que realmente teñen os empresarios que están á espera de que se inicie, digamos, este polígono tan deseado,
En ese sentido, pois, bueno, nós seguimos igual trasladándolle aos empresarios, seguimos traballando para que eso poda ir adiante, pero claro, tamén nos dicía os empresarios que claro, se vai casi por un ano da última reunión que tuvemos e ao final pois estamos como quen di sin avanzar, non? En ese sentido, nós temos a presión dos empresarios, o noso deber como representantes é velar polos seus intereses, e en este caso, pois, bueno, estamos aí trasladándolle que vamos a seguir continuando cos brazos abertos hacia o Concello para poder levar a cabo, digamos, este proxecto de Concello, non? Tamén lle dixamos que xa o mes pasado tivemos unha reunión coa Conselleira de Industria, no cual tamén estaba o alcalde, no que pois, a Consellería tamén se quere implicar, aunque sea un proxecto municipal. En ese sentido, penso que temos que seguir traballando xuntos, temos que ir elaborando este proxecto e sacando adiante canto antes. O Concello ten que entender que o empresariado está moi, digamos, cunha incertidumbre que non sabemos se vamos a ir para adiante ou non. Esta ausencia foi a gota que colmou a paciencia da patronal que acusa o Goberno de demorar o proxecto por non ter avanzado no proceso de compra das súas parcelas da Pobra que faltan para contar con todos os terreos. Esas parcelas de Puebla xa estaban a documentación en diciembre, en parte dunha parcela, a segunda entrou en febreiro ou marzo, entonces claro, son un pouquiño de que xa tiñanos que haber tido esas compras realizadas xa no seu momento, non? Entonces, ahora a día de hoxe, ainda seguimos sin ter adquiridas esas parcelas, sabemos que hai que registralas e despois hai que licitar. Entonces, bueno, estamos aí pendientes de que isto se demora e ao final, pois, queríanos desde a patronal que este ano pois se supera xa definitivamente se o licitábanos ou non. Pola súa banda, dende o Goberno local, defenderon o seu compromiso con este proxecto, lembrando os trámites realizados dende a súa chegada ao Concello, como a tramitación dos informes sectoriais, o rexistro das parcelas, a aprobación definitiva do proxecto de urbanización ou o estudo da prospección arqueolóxica. 74 novas vivendas públicas estarán listas en Pontevedra a principios do 2026. Hoxe a conselleira de Vivenda visitou as obras destes 4 novos edificios que están a levantarse no barrio de Valdecorvos. Un acto que María Martínez aproveitou para anunciar que este mes de maio a Xunta iniciará o procedemento do sorteo destes novos pisos entre as persoas demandantes e inscritas no Rexistro Galego. Este mes de maio iniciarase o procedemento do sorteo das 74 vivendas públicas que se están a construir en Valdecorvos. Os traballos iniciáronse hai menos dun ano e a intención da Xunta é que estes 4 novos edificios estean rematados a principios do 2026. 74 novos fogares para inscritos no Rexistro de Demandantes aquí no Concello de Pontevedra, é dicir, para xente que este empadronada no Concello de Pontevedra ou que traballe no Concello de Pontevedra e que este inscrita no Rexistro de Demandantes, vivendas de calidade, dunha calidade excepcional, como nos acaban de explicar, eficientes enerxéticamente, que é moi importante. Destas 74 novas vivendas, un 50% destinarase para alugueiro accesible para menores de 36 anos. Segundo Martínez Allegue, estes inmobles son parte do esforzo que a Xunta está a realizar en Valdecorvos. Así estánse a redactar os proxectos para outros edificios de 56 e 48 vivendas e sumaránse outras 4 máis a través da conversión de baixos a vivendas. Todas as administracións somos conscientes do gran reto e a gran preocupación que ten a cidadanía hoxe en día que acceder a unha vivenda. Todas temos que estar unidas, todas temos que estar coordinadas, axudarnos uns ás outras, que o que estamos a facer en ese sentido. O Concello de Pontevedra teño que dicir que é un exemplo. Tamén, por suposto, a colaboración público-privada, incentivar o sector a que realice vivenda protexida, porque unha vivenda de promoción pública é tranquilidade. Estes proxectos soman un total de 182 novas vivendas públicas que se están a executar en Pontevedra, pero a intención é seguir ampliando este tipo de oferta na cidade. De feito, o Concello xa aprobou a cesión á Xunta de 3 novas parcelas. Hoxe tivemos unha Xunta de Goberno no que aprobamos a cesión de 3 parcelas máis que se asinarán para a semana que ven, probablemente, e a partir de aí xa son propiedade da Consellería e da Xunta, e que van a significar, pois creo que son 60 vivendas aquí en Valdecorvos, 58 en Tafisa e creo que 13 máis na unidade 15 da Parda, non? Por outra banda, a titular de Vivenda e Planificación de Infraestructuras indicou que nos vindeiros días se adxudicará a redacción do proxecto de interés autonómico para desenvolver solo no ámbito de San Amaro para 2040 vivendas, no marco da Estrategia Galega do Solo Residencial.
O PPDG denuncia a utilización que está a facer o patrón maior de Rianxo da confraría, acusando de converter a entidade nunha sucursal do PSOE. Nunha recente visita ao porto da localidade, varios deputados autonómicos do PP criticaron a actitude de Miguel Ángel Iglesias por non separar as súas funcións de concelleiro socialista do seu labor como representante do sector do mar. Exíxenlle que deixe de utilizar a confraría para facer oposición política á Xunta de Galicia e tratar de manipular, din, o resto dos pósitos da ría en beneficio propio. Engaden, ademais, que dende que asumiu o cargo de patrón maior, os resultados da confraría non paran de empeorar, polo que lle piden que centre os seus esforzos en atender as necesidades do sector, en lugar de facer campaña polo PSOE. O PSOE de Pontevedra aposta por recuperar o proxecto da Vía Verde das Rías Baixas. A formación levará ao vindeiro pleno municipal unha moción para reclamar á Deputación que lle dea un novo impulso a esta infraestructura que arrancou durante o anterior goberno provincial. Así, os socialistas demandan ao Executivo de Luís López que solicite formalmente ao Ministerio de Transportes a cesión das vías en desuso entre Pontevedra e Arcade. Tamén que se comprometa a executar todos os tramos pendentes entre Portas e Chapela no Concello de Redondela. Segundo explicou Iván Puentes, na moción, ademais, se lle solicita á Deputación a asinatura dun convenio coa Xunta para a redacción dos proxectos construtivos e a execución material dos treitos de Vía Verde entre Portas e Pontevedra e Arcade. E reclaman que a Administración Autonómica asuma cando menos o 35% da obra. Actualmente, só son unha realidade as vías verdes entre Vilagarcía e Portas e a que une Vigo e Chapela. Hai que ter unha ambición e un concepto de provincia e falar xa desa vía verde das Rías Baixas, que sumaría finalmente 59 kilómetros realmente de actuación e que con eses 59 kilómetros sería a vía verde non máis grande e máis importante de Galicia, sino a vía verde máis importante de todo o noroeste peninsular, non? Para nós unha infraestructura clave desde o punto de vista, por suposto, desde o punto de vista propio, desde o punto de vista da cidadanía, que tería unha infraestructura de ocio fundamentalmente para pasear e para a pé ou en bicicleta, pero tamén desde o punto de vista económico, non? Vilanova, máis que satisfeita co peso que o turismo ten gañado nos últimos anos no municipio. Dende o Concello destacan o atractivo do Camiño do Mar, unha das rutas do Camiño de Santiago que se ten situado entre as alternativas máis populares para chegar a Compostela, convertendo o turismo no motor económico da vila cunha oferta completa para todo tipo de peregrinos e que contribúe a dinamizar o rural. Y en esta comarca, el Camino de Santiago, no vamos nada más que de satisfacción en satisfacción y siempre superando las expectativas, pero es que lo de este año es totalmente increíble. O sea, llevamos ya 2 semanas con una afluencia de peregrinos en Vilanova de Arousa. Me dijeron una frase, no voy a decir que hostelero, él nos escuchará después y sabrá que va por él, que fue lo siguiente. Dice, hace años en Vilanova había 2 meses buenos. Lo digo, os acabo de decir el nombre quién es. Había 2 meses buenos. Ahora hay mes y medio malo. El resto del año tenemos mucha actividad. Dicíame que ahora os peregrinos quedan dúas noites, sí. que incrementan sobre sí. Todo aquí en la zona de playa, en Vilanova, en varios sitios me imagino, pero xa 2 noites, non? E despois sí que ve incrementado que xa solicitan para volver no verán ca súas familias, é dicir, o que está claro que isto é imparable. A Asociación Boirense de Empresas e a Asociación Barbantea de Trastornos do Espectro Autista do Barbanza veñen de asinar un convenio de colaboración que ten como principal obxectivo fomentar a inclusión social e laboral das persoas con TEA, así como sensibilizar o tecido empresarial da comarca. O acordo permitirá a posta en marcha de accións conxuntas que acheguen a realidade do TEA ás empresas da zona e promovan boas prácticas de inclusión. O presidente da Asociación Boirense de Empresas, Daniel García, e a presidenta da Asociación Barbantea de Trastornos do Espectro Autista do Barbanza, Patricia Davila, foron os encargados de asinar este convenio, a través do cal tratarán de promover a inclusión social e laboral das persoas con TEA, así como sensibilizar ao tecido empresarial da comarca co trastorno do espectro autista. Vamos a lanzar accións conxuntas que promovan as boas prácticas para que a xente entenda que hai que facer unha inclusión.
As liñas de acción que temos son sensibilizar ao empresariado, facilitar a formación e o asesoramento, promover a inserción laboral e organizar talleres e charlas para comunicarlle eso ás nosas empresas de como actuar ante este tipo de casos. Agradecendo sempre á asociación pois eso, que nos poñan todos os medios ao noso alcance para poder facer realidade este convenio de colaboración, tanto informativo como formativo do sector empresarial, para que unhas accións tan comuns como son as de facer unhas simples compras ou empezar unha relación laboral sexan o máis fructíferas e o máis cómodas posibles para este colectivo de persoas que non sempre o ten nada fácil. Unha das primeiras accións a realizar será un almorzo dirixido ás empresas da comarca. Durante esta sesión ofreceránse pautas e ferramentas prácticas para que os negocios poidan adaptarse e ser máis accesibles a clientes con TEA. Convidamos, por favor, a maior asistencia de todo o sector empresarial do Concello de Boiro, porque garantimos que vai a ser unha charla moi fructífera, da que van a salir moitos conocimentos novos, vanse desbotar moitos malas impresións que se teñen creado. Con este acordo, a AVE reforza o seu compromiso coa responsabilidade social empresarial, mentres que Barbantea amplía o seu alcance e posibilidades de apoio ás persoas con TEA e ás súas familias na comarca do Barbanza. Facemos unha pausa para a publicidade, voltamos de seguido. O Concello de Ribeira presentou o programa do Maio Cultural 2025 que organiza a Concellería de Cultura en colaboración coas áreas de Educación e Normalización Lingüística. O programa destaca pola súa variedade de actos cunha aposta polas actividades vinculadas á promoción da lingua galega e á difusión e posta en valor da nosa cultura. Ribeira presentou as actividades do Maio Cultural 2025. Como en todas as edicións anteriores, o programa contará cunha gran variedade de propostas, contacontos, concertos, conferencias, roteiros musicais e outras actividades que se desenvolverán en diferentes espazos tanto no casco urbano como polas diferentes parroquias. Por organizar unha programación con actividades distintas, pero todas elas vencelladas á promoción da lingua galega e da difusión e da posta en valor da nosa cultura. Este programa pois inclúe contacontos, concertos, conferencias, temos roteiros musicais tamén, exposicións, actividades do tecido asociativo, co que sempre colaboramos, ademais nesta época do ano, non, que a xente pois xa fai mellor tempo, queren sair á rúa, e tamén pois actividades no Auditorio Municipal e no Centro Cultural Os Tres Rivas, igual que accións na rúa, non? Unha das actividades máis destacadas será novamente o concurso escolar das letras galegas, o que dende o Concello convidan a participar. Do concurso escolar das letras galegas, no que podemos participar, pois poden participar todos os escolares de primaria, dos centros educativos do municipio, nas categorías de poesía, de prosa e de banda deseñada. Teñen o prazo aberto xa para a presentación das obras ata o 19 de maio. As actividades a destacar no programa do Maio Cultural serán o Bruón Fall Fest en Artes o 9 e 10, o monólogo chungo de Luís Zaera o día 11 ou o concerto de Mercedes Peón o día 16. As letras galegas non son só o 17 de maio, son todos os meses do ano e todos os días do ano, pero pois temos que facer fincapé en especial neste mes, non? Co cal, neste Maio Cultural, o venres 16 de maio, temos a Mercedes Peón con unha nova xira que se chama Ingrávidas e como sabedes que hai a veces problemas, non, de aforo no auditorio. A min personalmente me gusta que non toda a programación cultural sexa de pago. O que fixemos é unha cantidade significativa como era o feito de poder así pois asegurarvos de que ides a ter un sitio, vale? As entradas van a custar 2,50 euros, máis gastos de xestión, sabedes que é unha cantidade mínima. Para máis información, todo o programa poderá consultarse na web do Concello de Ribeira ou a través das redes sociais de Cultura. O Surfing de Lérez volverá a encher de música e ambiente a Illa do Cobo en Pontevedra. A edición deste ano, a 13ª, será os días 6 e 7 de xuño cun cartel ecléctico que mestura música para todos os gustos, mantendo unha forte aposta polos artistas galegos que atraerá ata a cidade ao redor de 40.000 persoas. Moi agradable, non? É unha especie de festival de rock and roll que
que mellor representa a idiosincrasia de Pontevedra, un festival urbano para toda a familia, para todos os gustos, cunha variedade amplísima de bandas que maioritariamente son galegas, incluso os DJs, que hai 12 DJs. O bo de todos estes cartéis é que podes descubrir bandas novas que non son tan coñecidas. En nos outros festivais, ao final, ás 4 da tarde moita xente non vai a ver porque quere ver Amaral ás 10 da noite. Entendo que todo o mundo quera ver a Amaral, pero creo que é moi importante ver este tipo de bandas e descubrilas. Eso é o que quería decir antes co de Santi Balmes e coas salas, e que no surfing seguimos levando esa idea de coñecer bandas novas, non tan novas, e traer pois a persoaxes que bailaron todos con el, como aquí en África, que creo que apetecíame facer unha fricada destas. Este ano bandas e artistas como Néstor Pardo, Xego, Ángel Stanich, Miguel Costas, Levitants, Grima, Anxo Araujo, Alba Reche, Nocturna Ortiga, Grande Amore, King África ou Arizona Baby pasarán por algún dos 4 escenarios que se elevarán na Illa do Cobo. A maiores 12 picadiscos terán tamén o seu espazo, todos galegos. Haberá tamén un mercado emerxente, zona gastro e outro espazo reservado para cativada. Ademais, o Surfing de Lérez mantense fiel á súa filosofía solidaria. A entrada será totalmente gratuita, pero nos accesos recolleránse alimentos para a rede de axuda. Poio volverá a viaxar ao medievo para reivindicar a orixe do seu veciño máis ilustre. Os días 9 e 10 de maio con Barro acollerá o Día de Colón, unha cita que mestura historia e festa. O goberno local recuperou o evento o ano pasado. Este ano manteñen a aposta apoiada polo gran éxito da anterior edición. Desde o primeiro momento naceu para, ademais de alguna maneira, defender esa teoría do Colón galego tamén como un revulsivo e un dinamizador do desarrollo socioeconómico do noso concello. Logo, nós o que pretendemos é, unha vez máis, que os eventos non estén na época alta do Brán, decir, é un evento que se vai a facer no mes de maio, donde ainda se están iniciando ese proceso e despois, pois desa Semana Santa que tuvemos de Choiva, pois creemos que pode ser moi importante tanto para os negocios, para a hostelería, para a restauración, un fin de semana moi potente. Polas noticias que temos, hai moitos xa dos restaurantes que xa colgaron o cartel de completo. Para reivindicar a orixe poiansa de Cristóbal Colón, o Concello vai da man de varios colectivos no deseño dunha ampla programación. Así, xa o venres pola tarde e o sábado, durante toda a xornada, haberá música polas rúas, representacións teatrais, unha exhibición de cetrería ou a recreación dunha xusta. Tamén celebraránse obradoiro, xogos populares e un mercado de artesanía medieval. Para reforzar o ambiente, dende o goberno local animan os que se acheguen a vestirse de época. A presentación da festa realizouse precisamente na Casa Museo de Colón, recentemente reformada, unha actuación que o goberno local puxo en valor como demostración da súa aposta pola figura do navegante. Mañá sábado, o primeiro andar do mercado de abastos de Pontevedra converterase nunha feira de roupa vintage. Será de 10:30 da mañá ata as 3 da tarde. A roupa venderase ao peso cun prezo por kilo que varía entre os 5 e os 10 euros. Para esta iniciativa, que parte da Asociación Boa Vida e Inclusión Activa, contarase con preto de 300 kilos de roupa doada. É unha feira que é un espazo que se vai a atopar entre un encontro de moda por unha banda, tamén pensando na sustentabilidade, tamén pensando sobre todo no compromiso social. Nesta época de consumo masivo, de moda fast ou fast clothes ou como se denomine, o certo é que está ben parar, está ben pensar e vermos tamén pois que é o que estamos producindo e que impacto ten isto en todo pois na sociedade e en todo o que estamos producindo e no mundo completo, non? Este modelo se basa en eso, en la ropa al peso, al kilo, donde las personas podrán encontrar estas piezas únicas, reutilizadas, que han sido seleccionadas cuidadosamente por todo nuestro equipo de trabajo. Y esto va un poco de la mano con esto, con fomentar el consumo responsable, reducir el impacto ambiental de la producción textil y promovernos la moda circular como una herramienta de cambio, poder llegar a nuevas generaciones.
Falámoslles agora da exposición que pode visitarse na Casa de Cultura Antón Avilés de Taramancos de Noia. Trátase dunha mostra fotográfica titulada O artesán as mans sabias do fotógrafo local Toño Villar. A exposición, composta por un total de 23 fotografías que refliten o traballo do luthier de Ames, Xosé Tuñas, poderá visitarse ata o 16 deste mes de maio. Digamos que é un pouco unha visión personal, non só documental, de como os pequenos artesáns que quedan pola nosa contorna elaboran, en este caso, instrumentos musicais, sino quero tamén introducir ao espectador en ese pequeno microcosmos particular, con un puntiño onírico que para os alleos sempre parece como un pequeno caos, que é o obradoiro artesanal. Esta é a primeira dunha serie de exposicións que espero ir facendo durante estes anos, simplemente é unha pequena introducción a ese microcosmos tan particular que representa este tipo de obradoiros. Por medio das imaxes que compoñen a exposición, Villar documenta o proceso de fabricación artesanal que segue o artesán Xosé Tuñas para crear pezas únicas, dende os primeiros pasos ata o produto final. A exposición poderá visitarse ata o vindeiro día 16 deste mes de maio e posteriormente comezará un percorrido por distintos centros galegos do País Vasco. Ribadumia prepárase para a súa festa grande do 5-8 de xuño. O Concello mergullarase na festa do viño tinto do Salnés e exaltación das variedades autóctonas. Unha cita na que non falta detalle, que inclúe música, degustación destes caldos, unha cata concurso e un xantar de confraternidade. Os primeiros pasos daránse a vindeira semana, arrancando a recollida de mostras dos viños participantes. A festa do viño tinto do Salnés e exaltación das variedades autóctonas tampouco faltará este ano no calendario de Ribadumia. A cita celebrarase do 5-8 de xuño, na que será a súa edición número 52. Estamos falando da festa máis importante do Concello de Ribadumia, unha festa moi arraigada que para nós, para potenciar o que pode ser a gastronomía e que pode ser o turismo, pois é unha das festas que este Concello, que este equipo de goberno ten moita ilusión e moitas esperanzas para precisamente poder creo que tradicionalmente en anos anteriores foi un medio de vida moi importante na comarca, non? Un dos puntos centrais da programación é a cata concurso. A vindeira semana, os días 9 e 10 de maio, comezará a recollida das mostras dos caldos que participen na convocatoria. Do luns 12 ao venres 16 realizaránse as precatas. Serán a cegas e a cargo dun panel de 17 catadores que escollerán 36 viños tintos e unha dúcia de variedades autóctonas. Os días 28 e 29 de maio seleccionaránse os 12 que pasarán á final, que xa se celebrará na propia festa. Os gañadores daránse a coñecer durante o xantar de confraternidade. Temos que animar a toda esa xente que sigue producindo viño tinto a que participe e que presente os viños para as catas. Nos últimos anos son máis de 100 viños os que se presentan ás catas, que consideramos que é un éxito. Nos transmitiron moitos viticultores que gardan sempre, digamos, ese barril e esa cuba para presentar á festa. Entón, bueno, nos esperamos que a participación sea, pues, este ao nivel esperado, non? Como sempre, haberá música, aínda que teremos que agardar a vindeira semana para coñecer quen se encargará de animar ao público nestas datas. O luns día 5 iniciarase a venda de entradas pro xantar de confraternidade, que agarda reunir ao redor dun milleiro de persoas. Xa sei que estades en Rías Baixas, e sei que estades na zona de Salnés, pero tamén estades en Ribadumia, non? Que ten moito que ver tamén co interior e co todo o que podemos ofertar, e sobre todo con esas grandes tradicións que
sempre hai algo que contar de como comenzou a festa e todos eses turistas que se achegan. Ademais, ata o 26 de maio estará aberto o prazo para que os adegueiros que queiran vender os seus viños na carpa da festa presenten a súa solicitude de stand. Cheo total na parroquia de András en Vilanova de Arousa para render homenaxe ás súas mulleres. Onte celebrouse a festa da Muller Labrega, que tivo o seu epicentro na carpa instalada no campo da festa. Ali realizouse un tradicional xantar cun menú completo que atraeu a numerosos veciños. Non faltaron o polvo, churrasco, as patacas ou a bica. Tamén, xa como é tradición, entregouse o agasallo á muller máis lonxeva da parroquia. A cita completouse con sorteos e diferentes actividades. Ademais, antes do xantar celebrouse a andaina dos Muiños, un percorrido que dende a Estación Marítima de Vilanova levou os participantes polos Muiños de Currás e a senda de Caleiro e András para rematar no Alto de Lobeira. Unha xornada completa para render homenaxe á Muller Labrega. Mellor que o ano pasado, unha aceptación impresionante, bueno, esperemos que todo salga ben, que comamos todos ben, disfrutar ca música e a bailar despois. Eu pido que intentemos celebralo sempre, todos os anos, e que sea, bueno, máis ameno, cada ano vamos a procurar que sea máis, ainda que, bueno, o sitio non nos axuda moito, pero, bueno, procuraremos leválo máis adiante que a xente, a Muller Labrega, pois este aí presente sempre nos, e as xeracións que veñen atrás, pois que sigan celebrando. Non esperaba eu esta sorpresa, non esperaba. É grata. Sí, home, sí, justa, pero non esperaba. Ribeira acollera o domingo 11 de maio a 11ª edición da Carreira pola Diversidade que organiza a Asociación Ámbar. Como complemento á carreira tamén haberá a posibilidade de realizar unha andaina. Un ano máis o deporte e a solidariedade irán da man na Carreira pola Diversidade que organiza a Asociación Ámbar en colaboración co Concello de Ribeira. Será o domingo 11 de maio na esplanada de Coroso a partir das 10 da mañá. Esta carreira é unha proba pois pioneira que empezou pois facilitando ya as persoas con diversidade funcional a poder participar en igualdade de condicións que as persoas salindo en grupos, salindo en equipo, facendo equipo como tal e dándolle o seu hueco na sociedade como todos consideramos que ten que ser. Porque é unha proba pois, que dá visibilidade ás persoas con diversidade, tamén resaltar todo o traballo que está facendo a Asociación Ámbar non só nesta proba característica e proxecto pioneiro que é a carreira, as carreiras e máis o que é a andaina, senón tamén pois todo o proxecto que ten de comunidade que fai todo ao longo do ano, pois o traballo que fai para a inclusión e integración dos usuarios e das usuarias pois na nosa sociedade, non? Na proba incluiránse distintas categorías, ademais das carreiras escolares, a absoluta, handbike e cadeira de rodas, haberá tamén a posibilidade de realizar unha andaina. Ás 10 da mañán vai salir a proba absoluta, que hai outras categorías tamén, como a zapatilla inclusiva, como a handbike, un pouquiño despois, ao acabar a saída esa, vai empezar a andaina, que son 3 kilómetros, que se pode facer con mascotas, que é para todo tipo de públicos, que para os que non estén ao mellor pois acostumados a correr esos 5 kilómetros se lle vai facer máis doado e poden participar. Todo o recadado na proba irá destinado á entidade para organizar saídas e respiros familiares. Tamén haberá a posibilidade de facer unha doazón solidaria a través do Dorsal Cero. Está o Dorsal Cero, que para quen queira participar e non poida estar presente e queira apoiar a causa, pois que se pode inscribir na páxina de Cronotec. E nada, animar a participación, porque tamén vamos a ter algunha sorpresa como, bueno, pois un fotocall ou un concerto a posterior da carreira, e, bueno, pois animarmos porque é unha xornada diferente para compartir, para favorecer esa inclusión da que falamos e da que creo que estamos comprometidos e se nos ve durante todo o ano nas accións que levamos a cabo. As inscricións para participar na proba xa están abertas, podéndose realizar ata o día 6 de maio a través de Cronotec.
Falámoslles agora de deportes. A dársena do Peirao Comercial da Pobra acollera este vindeiro domingo a regata da Liga Norte Traiñeiriñas. A proba organizada polo Club de Remo Puebla en colaboración co Concello contará cunha representación de preto dunha dúcia de clubs chegados dende diferentes localidades da provincia da Coruña. Haberá 3 categorías: absoluta, xuvenil e cadete, tanto masculinas como femininas. A regata deste domingo será unha preparación para as dúas das probas que se desenvolverán na localidade en maio: o Campeonato Provincial de Traiñeiriñas e o Campeonato de España. Ademais da propia competición deportiva, o Club de Remo porá a disposición do público asistente unha cantina solidaria. Todo o que se recade durante a regata será destinado á reconstrución das instalacións da entidade tras o incendio sufrido en xaneiro. Ata aquí chegou esta edición das Novas do Día. A actualidade volve a Canal Rías Baixas o luns. Que pasen unha feliz fin de semana.